Tras 16 anos como concelleira do BNG en Sanxenxo, Sandra Fernández deixará a primeira liña da formación. A actual voceira nacionalista anunciou, aguantando a emoción, que por motivos persoais non continuará ao fronte do BNG nas vindeiras eleccións ou non poder dedicar o esforzo e entrega necesarios. Algo que eu sempre demostrei en todos estes anos, pero tras 2 anos moi duros a nivel personal, e que ademais está a seguir sendo pois, bastante durillo, non podo dedicarlle todo o tempo e esforzo que merece este cargo, e que ademais merecen os veciños e veciñas de Sanxenxo. Ao longo destes anos, Sandra Fernández foi unha destacada edil do Concello de Sanxenxo, participando en numerosas manifestacións sociais, especialmente a favor da educación e da sanidade da vila. A nacionalista tamén formou parte do goberno local do 2015 ao 2017. A súa valoración de todos estes anos dedicándose aos veciños de Sanxenxo é moi positiva. Que supen gobernar, fíxeno ben, teño que decilo, estou moi contenta con ese pouco tempo que nos deixaron de goberno, neses escasos 2 anos. Tamén demostrei facer política de oposición responsable e coherente, construtiva, pensando sempre no mellor da calidad de vida dos nosos veciños, pero tamén fun crítica e incisiva nos momentos que tiña que selo. Sandra deixa a primeira liña do BNG e o fai coa cabeza alta, agradecida polo traballo e o apoio dos compañeiros da súa formación, pero tamén con boas palabras pro resto de edís do Concello Sanxenxino. O seu posto ocupará o Fran Leiro, enxeñeiro de telecomunicacións e veciño de Porto Novo que manterá a liña política de Sandra. O primeiro que penso facer será pues, asentarme e aprender moito dela, escoitar moito a xente, quero pues, eso, falar coas asociacións e cos coa xente vendo cales son, eu vexo uns problemas neste concello, pero seguramente non os vexa todos, e o que quero é diagnosticalo primeiro. Para irse preparando para as vindeiras eleccións, Andrea Ucha dimitirá como concelleira de Sanxenxo e o seu posto ocupará o Fran Leiro. Sandra Fernández continuará como voceira ata as vindeiras eleccións.